¿Estás cansado de tener problemas con segregación de saliva? O teu páncreas no está funcionando como debería. Pero, ¿alguna vez te preguntaches si hay una solución para todos estos problemas? Pues claro que sí. En Glandularia tenemos la solución. Somos Carla e Estela e os seguimos presentarvos un invento que revolucionará todas as vosas mentes. Unha xeringa con tecido glandular. Sí, sí, unha xeringa. ¿Sabías que o tecido glandular é fundamental para o noso corpo? É o encargado da síntese e da segregación de sustancias como a suor e a saliva. Algunhas vértense directamente ao exterior, como é o caso das exócrinas. Outras a través do sangue, como as endócrinas. E outras son mixtas, como é o caso do páncreas. Pero estaraste preguntando como é que conseguimos estas células nai para facer esta xeringa. Pois ben, o primeiro que tivemos que facer foi coller células multipotentes, que neste caso nos as sacamos da médula ósea. Pero claro, para poder conseguir que estas células multipotentes traballasen como nos queríamos, tivémolas que reprogramar para que así traballasen como as células pluripotentes, e que así poideran producir o tecido glandular que era o noso obxectivo. Esta increíble xeringa poderala conseguir polo módico prezo de 230 euros a unidade. E o modo de empleo é moi sinxelo. Teríamosla que inxectar nun dos laterais do noso pescozo. Pois xa sabes, se algunha vez tiveches problemas para a segregación de saliva ou por se casualidade o páncreas está a dar problemas, non dudes en chamarnos ao 921-348-759. Repito, 921-348-759. Ou tamén podes mandarnos un correo a glandularia@gmail.com e reservar a túa xeringa xa para non quedarse en ela. Recupera o teu benestar con Glandularia. A túa solución está unha xeringa de distancia.